libre en unha comunidade autónoma con un idioma propio. É verdade, é verdade. Ten que falar, non? Rapazas, se seguimos algún lugar, nós tamén. A onde podemos ir? Podemos ir ás historias. Podemos ir ao centro de saúde. Quiero CaixaBank el Viño. Pareceme moi ben. ¿Cando te cita? Sería este lugar. Allá. Bos días. Estamos facendo un traballo escolar sobre o uso da nosa lingua. A vostede causalle algún reparo que na súa oficina os clientes falen galego? Ningún problema. Nos respetamos a identidade lingüística de todos os nosos clientes. E máis, intentamos adaptarnos á súa lingua materna. Temos capacidade para falar as dúas linguas. O falar non ten cancelación. Eu acudo aquí ao xulgado porque é unha injustiza o que está a pasar co galego. A vostede importalle que aquí, nesta institución, se fale o galego? É importante, claro. Eu penso que na Administración de Xustiza a ferramenta fundamental que temos é a lingua. E a lingua é o xeito a través de que podemos entender o que a xente quere, o que a xente está pedindo. Iso é o que estamos a facer. Pois é importante, moi importante que o fagades. Bos días. Cónteme, que pasou? Pois a mí, deu o corazón porque a xente non fala o galego. Vostede ten algún inconveniente en que na súa consulta se fale o galego? Non, para nada. Aquí cada un ven e exprésase no idioma que este máis cómodo. E aparte que eu tamén me encontro cómodo falando en galego, entón nese aspecto na miña consulta non solemos ter ese problema. Teño unha dúbida e que non me gusta como se está xestionando o tema do galego. A vostede moléstalle que aquí na súa oficina os clientes empleen o galego? Non, todo o contrario. Aquí normalmente a xente fala galego prácticamente toda, sobre todo xente maior que temos de comunidades de veciños, transportistas, e eles están moi cómodos en galego e nosotros tamén. Vale, pois moitas grazas. Ten vostede algún inconveniente en que nesta sala a xente fale en galego? Ningún inconveniente en relación ca Administración de Xustiza. De feito, non só non teño ningún inconveniente, sino que eu, como fiscal da Fiscalía Superior de Galicia, fago todo o meu traballo procesual en galego. Moitas gracias. Non hai de que. Chao. Hasta logo. O galego non ten cancelas. Ou sexa, que as cancelas poñémolas nós. Sí, eu creo que as cancelas as poñemos nós.